É posible que chegaran ata os nosos días celebracións que xa na época do reino tiñan un carácter sincrético. O bispo quéixase das celebracións de Nadal, adornos vexetais, comidas copiosas, ritos para adiviñar como vai ir o ano ou a tradición do tizón do Nadal que chegou ata os nosos días. Esta consiste en coller un cepo especialmente grande e botalo na lareira en Noiteboa, deixando arder paseniño ata Reis. O cepo consérvase durante todo o ano para prendelo cando haxa treboadas. Tamén as súas cinzas se botan nos eidos ou se gardan para facer ritos curativos na pel. O que non se conservou en Galicia foi a tradición de botarlle alimento ou viño enriba ao cepo, pero si noutros lugares de Europa, como por exemplo na tradición do tío catalán. O que hoxe coñecemos como Nadal trátase en realidade dun fondo sincretismo de tradicións, entre cultos vencellados á natureza, solsticio, vexetación invernal e a ideoloxía católica do nacemento de Cristo.